¿Qué nos que decía algo así como ahora que si estamos solos vamos a contar mentiras, tralara? Porque de verdad de que una película impresionante que nos conta tanto o voceiro do Partido Popular como o propio conselleiro. Miren, vostede alardeaba aquí de autogoberno. Cando é o goberno que se niega constantemente e repetidamente a asumir competencias. Dende a oposición se lle ten reclamado centos de veces que si sean competencias para poder levar adiante precisamente ese autogoberno. E reiteradamente vostedes negan reclamar calquera competencia, xa sea sobre as nosas rías, xa sea sobre as vías ferroviarias, xa sea sobre o que sea vostedes. Dende logo non teñen interés en gobernar, porque o fácil é obedecer a Madrid e vir aquí, bueno, pois cos argumentarios consabidos para vender o lote, a ver se a xente non se entera, e aun por encima din que así os cidadáns e as cidadáns teñen información para tomar as súas propias decisións e saber onde gasta. De verdade, é imperdonable o que acaban de decir. É imperdonable. Xa me dirá vostede, con salarios de 400 euros, por exemplo, como vai decidir a persoa en que o gasta ou que non o gasta. Deberían vostedes e que, polo menos, ter vergonza e non decir esas cousas. Porque a xente non é tonta. Non somos a oposición os que vemos, estamos aquí vendendo un lote. Son vostedes, porque vostedes van a aplicar esos orzamentos e llevan a contraria a toda a sociedade galega. Porque non poden negar o que pasou durante toda esta crise, o que leva pasado este ano en na sociedade galega, o que está pasando cada vez que hai un pleno neste Parlamento, a entrada deste Parlamento. E que a solución que vostedes buscaron para evitar que a poboación lle diga ao Parlamento que é o que quere, que políticas quere e cales son os problemas que teñen, foi pechar o Parlamento á cidadanía e tratear os cidadáns como delincuentes, como auténticos delincuentes, con rexistros na entrada, con expulsións e con prohibicións de volver ao pleno. Esa é a súa política, esa é a súa política. Fala vostede de que teñen aprobación de organismos, evidentemente, teñen toda aprobación de todos os organismos que apoyan as políticas de recortes da Troika. Teñen aprobación de todos os organismos interesados en que a clase media se reduza e aumente a precariedade e a pobreza. Non teñen ninguna intención de crear un país culto, avanzado, tecnolóxicamente, con empresas punteiras. Evidentemente, é así cando o señor ministro de Educación se atreve a falar de que no Estado español hai exceso de universitarios. Eso es de un goberno analfabeto, de un goberno sin ningún sentido de futuro, de un goberno que pensa que a educación molesta e que mala para a cidadanía. Sí, eu tamén lamento que o ministro de Educación faga declaracións de ese tipo. Pero cun por encima, vostedes falan do emprego como si hubéramos avanzado algo. Non aumentou máis o desemprego neste país, porque a xente deuse de paixa do paro rexistrado, por un lado, porque migrou a nosa mocedade buscando postos de traballo e a vida en outros países, e porque vostedes volven a insistir nestes orzamentos en apoyar a inmigración, inda que agora lle chaman mobilidade exterior, pero sigue sendo a mesma inmigración de sempre que vostedes apoyan con estes orzamentos. Evidentemente que estamos en contra da baixada de impostos nun país con 220.000 desempregados, que perdeu máis de 143.000 empregos, que ten máis de 153.000 traballadores e traballadoras vivindo baixo limiar da pobreza, a pesar de ter
un traballo remunerado. Ese é o gran éxito, a pobreza absoluta da clase traballadora, que nunca contou co apoio do Partido Popular, como ben deixou claro a reforma laboral de 2012, que otorgou todo o poder aos empresarios e desprotexeu totalmente a clase traballadora, deseándoa sin unha ferramenta básica para a súa defensa, como é a negociación colectiva. E deso alardean. Baixan impostos cando neste Parlamento levamos denunciado a pobreza infantil, a malnutrición infantil, cando tuvimos que pelear polos comedores escolares para que os nenos puderan comer. E vostedes baixan os impostos e sobran os cartos ahora. E sobran os cartos en plena campaña propagandística. Baixan os impostos cando están condenando a poboación os copagos sanitarios indecentes e cada vez maiores, que levan a que moitas persoas non podan adquirir as medicacións ou prótesis que necesitan para levar a súa vida con dignidade. Falan vostede de que a modificación do IRPF aumenta as escalas e que, polo tanto, máis xusta, pero non falan de que as escalas son mínimas. 7 escalas non teñen tramos suficientes como para crear xustiza, pero tamén é certo que a porcentaxe aplicada non medra en función de seus ingresos e que sigue gravando aqueles que máis necesitan os cartos para cubrir as súas necesidades vitais. Evidentemente que non chega ao mínimo non declara, e iso parece que o goberno é unha boa noticia, que haxa milleiros, centos de miles de galegos que non van a declarar porque os seus salarios e os seus ingresos son tan mínimos que non poden nin declarar. Un gran triunfo, señor conselleiro, das súas políticas. Pero fala tamén vostede do paquete social, dependencia. E di vostede que van a dependencia que está atendida e que se vai a mellorar. Entón, eu teño que entender que todos esos dependentes que viven na miseria e que cada vez son máis visibles nas ruas das nosas cidades pedindo cartos para poderse prohibir, pedindo comida na porta dos supermercados, vostedes non os ven. Eso é inexistente, outra mentira da oposición. Como tema da demografía, que pretenden cubrir con un cheque bebé, en vez de poñer as medidas necesarias para que calquera que teña un fillo sepa que o seu fillo non lle vai a faltar nada e que vai a ter garantida a cobertura das súas necesidades básicas. Falan vostedes de natalidade, cando en este país todas as mulleres sabemos que quedarse embarazada pode ser unha cuestión para o despedimento, para non renovación de contrato. Eso pasa en este país e vostedes non o cambian. Igual que a brecha salarial de xénero que impide que moitas mulleres que queren ser nais podan ser nais. Arrisga con unha lista de espera indecente. E vostedes, pu, hai quen fai, pu, fan as persoas que levan pendentes de cobrar a risca durante meses, meses e meses. Pero ese tampouco é un problema para o Partido Popular, como non o é a precariedade laboral. En canto a industria, non falou para nada de cale a aposta en industria, aparte de ser cativos os orzamentos para a industria. Parece que o naval, a automoción, o téxtil e o desenrolo de industrias ligadas á producción do medio rural tampouco entran dentro das súas preocupacións. Vou rematando xa, señora presidenta, gracias. En transporte, non falan da mellora das vías secundarias cando levamos toda a legislatura falando da perigosidade e do abandono en que están as vías secundarias e o perigo que supón para as persoas que viven no rural. En xustiza, os xulgados de familia de violencia de xénero, que son escasos e están colapsados, tampouco falou nada sobre eso. Como non falou nada de accións dirixidas a acabar coa brecha salarial entre Galiza e o Estado, entre a brecha salarial de homes e mulleres. Polo tanto,
eu creo que, evidentemente, si realmente pensaran neste país, o que deberían de facer sería recoller estos orzamentos y presentar uns orzamentos que realmente sirvan para recuperación económica da xente y non para buscar votos ao Partido Popular. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias, señora Martínez. Grupo